Ben, o labodía estou nun ordenador a valar irisgal, polo tanto, o LibreOffice está configurado en galego. Vou intentar cambiar o interface a castelán para ver se podo solucionar a túa dúbida. Sería en opcións, iría a configuración dos idiomas, idiomas, interface do usuario e selecciono. No meu caso, vou a seleccionar un español de España. Se lle dou o que non ten nada que ver co idioma predeterminado para os documentos. Vale, se lle dou a aceptar, me pide reiniciar LibreOffice, vou no reiniciar, entón se me aparece de novo a interface de usuario, neste caso en castelán. Entón, repetimos, ferramentas opcións, configuración de idiomas, despregamos idiomas, e interface de usuario, galego. No caso de que non te funcione, non pasa nada porque me mandes a captura de pantalla como corre presa a tarefa, pois non pasa nada por mandar a captura de pantalla coa interface de usuario en castelán. Se me detalles un pouquiño máis, podemos mirar a ver que outra cousa que falla. Veña, un saúdo.